O meu nome é Jorge, son da Coruña, estudei o grau de Ciencias da Actividade Física e actualmente fixen a formación de guía de escalada e a miña idea é seguir especializándome un pouco no tema da escalada a montaña e para eso estamos, po alpinismo tamén, claro. Así de inicios un pouco no tema da montaña e demais, eu creo que foi cos meus pais, que aparte yo agradezo moito, con amigos deles, porque timéronme de novos, entón tiñan un grupo de amigos de 30 anos, en torno aos 30 anos, entón facían moitas actividades, así de xente nova, e eu ao final era un neno de 6, 7 anos, indo con eles a excursións así a montaña, ás veces. E eu empecé a escalar tarde, fai cousa de 4 anos ou así, despois de eu creo que unha progresión moi tradicional, porque fixen eso, trekking, despois cousas un pouquiño máis exixentes, saí a correr polo monte, trepadas e así, e foi como eso, unha progresión un pouco natural. Cheguei a formar parte do equipo de ENAG porque coñecín a xente que participara en edicións anteriores e estaban moi contentos do ambiente que se creaba, do grupo e das actividades que se plantexaban, bueno, que implican xa máis exposición, máis planificación, é algo que sempre me gustou. As miñas expectativas co equipo son moi grandes porque coincídeme nun punto bastante interesante, eu creo, e ao mesmo tempo asústame un pouco, porque estou tratando de agrupar todas as facetas un pouco da miña vida e dedicarme casi exclusivamente ao que é a montaña e o alpinismo.